Xogada, pois, colleu na Raúl Inís, un centro ao primeiro pau, eu toqueina e crucei no segundo pau. Bueno, foi un gol moi especial polo retorno a casa, xa que levo moitos anos fora, e sempre un gol co equipo da tua infancia sempre ben e che sube os ánimos. Sí, con nervios a flor de piel hasta o final, pero o importante é conseguir os 3 puntos e levar os paxito. Si eu sei que sufrir en todos os campos, así que nada, o equipo estuvo inmenso, sufrí cando tocou sufrir, xogou cando tiña que xogar, así que nada, máis 3 e a continuar na caseira de vitorias. 0-2, parece que o partido estaba cómodo, un 3, parece que o partido estaba cómodo, pero o Carballiño non se rendiu. Aquí non hai ningún partido cómodo, temos que seguir mellorando, seguir conocéndonos, así que nada, con tranquilidad, paciencia e a seguir traballando. Bueno, xa son 5 partidos seguidos ganando, un ritmo difícil de soster este. Sí, bueno, a ver, sabemos que a derrota vai chegar en algún momento, moi difícil non perder ningún partido, pero bueno, estamos preparados para todo o que ven, temos ahora 2 partidos moi importantes, así que vamos a afrontalos con tranquilidad, con paciencia, con traballo, esforzo.